as outras expresións do desencanto e da desesperanza e o noxo tamén expresadas na abstención, nos votos nulos, nos votos en branco, en plan, son a primeira forza política da cidade, en plan, hai máis votos a abstención que votos a democracia orensana. Evidentemente houve un fracaso estrepitoso por parte das alternativas a Jácome que non souberon ler o momento político, e creo que agora nos toca asumir que Jácome gañou as eleccións e non hai outra maioría. Gracias, Iago. Antes de entrar en máis consideracións, non sei, compañeiros, se podemos ver eses vídeos que nos manda. Vamos a entrar en directo con Diego. Diego, escoitasme? Bos días. Moi bons días, Diego. Que espuma tan chula tes, Dígame. Que espuma tan chula levas, verdad? Que noticias dispersas en vivo en directo. Aquí hai medios. Hombre. Como está a cousa por aí? Contanos. Que te suba Pois acaba de entrar agora mesmo Luís Seara, do Bloque Nacionalista Galego, máis os 3 concelleiros que o secundan, así que xa están todos os representantes de todos os partidos políticos, todos os concelleiros electos, xa están dentro do Concello de Ourense. Non sei se puidache falar con algún delas. Falei con Natalia, que se amosou sorprendida, díxome que non lle gustaría ser concelleira do Partido Popular hoxe, pero vamos, que o ambiente é raro, non atopo outra palabra para non atopas outra palabra para definilo, non? Ou seja, que pensei que ibas dicir que a viras optimista, víchela sorprendida de como a situación. Ben oía dicir, verdade? Pois, sabes, optimista non estaba, aínda que sí, tamén me apuntou, para rematar a conversa, que poden pasar moitas cousas. Non sabemos se refire a hoxe ou a este mandato que hoxe comeza e que seguro que será outra nova fantasía. Outra nova fantasía que poderás contar perfectamente noticias dispersas, eu creo que vas ter contido, Diego? E vos tamén. Nos tamén, seguro. Non sei, Diego, non o falei antes contigo, porque isto foi precipitadísimo, se habería a maneira de que estuveras comentando o pleno. Non sei se, claro, dentro supoño que habrá que estar moi en silencio e tal. Está un pouco complicado. Está complexo, non pasa nada. Sí. Bueno, pois hai moitísima xente, hoxe hai un Cristo importante no Concello de Ourense. Xa como preludio do que virá. Como preludio do que virá, e ademais, según me dixeron, os concelleiros teñen capacidade de invitar a unha persoa únicamente, pois parece que iso vai estar a tope. A reventar, a verdade é que sí. Veñen todos moi elegantes, moi guapos, moi guapas, porque a festa de democracia hai. Bueno, Diego, comezamos ahora a ver o pleno, conectamos contigo despois, vale? Perfecto. Veña, gracias. Vamos agora, sí, compañeros, perdade, estaba despedindo a Diego, vamos ver o pleno en directo que comeza ahora, estaba falando, se non me equivoco, o secretario. Vamos tratar nuns intres, se podes ir falando con Diego, Víctor, de conectar con él, a ver como son as sensacións ao sair do... Temos... imaxe en directo, non sei que pode estar sacando Diego agora, pero falaches con el, confirmache que pode falar ou... Vale. A ver. Correcto. Diego, escoitasme? Sí, hola, e vos a min? Eu escoitote perfectamente, ademais. Os gaiteiros tan rápido como entraron saíron. Sí, de feito, acaban de sair justo agora mesmo. Debe haber un pequeno retardo coa emisión en directo. Pois aquí estamos. Se queredes un dato curioso, no momento no que Gonzalo Pérez Jácome foi elixido alcalde de Ourense, houbo aplausos realizados en toda a Praza Maior, en toda a xente que estaba sentada en diferentes terrazas. Non diríamos que foi todo o mundo, pero foi realmente significativo. O sea que había unha expectación sin duda alguna non só dentro do pleno, que estou seguro que estaría ata os topes, o sea, ata arriba, sino tamén na praza que rodea o Concello, a Praza Maior. Sí, estaba casi o 90% da xente que estaba sentada nas terrazas da Praza Maior estaba seguindo o pleno de investidura a través de internet. Aquí teño detrás, non sei se podedes ver a xente que coñecedes das xuventudes socialistas que acaban de entrar, de achegarse á porta do Concello de Ourense. Non sabemos se para aplaudir os
os concelleiros e concelleiras do Partido Socialista. Todo pode ser. Todo pode ser que de repente lles dé unha rutada e aplaudan ao alcalde, quer decir, eu xa nada me sorprendería. De repente que se vexan así como aturullados e empezan a aplaudir todos e únanse mutuamente. Olvidaron as camisetas de baloncesto. É que esqueceron as camisetas de baloncesto, polo que sexa. Eu creo que algún xa estirou despois do resultado do 28M. Gardaríanos como recordo. Gardaríanos como recordo, sin duda. Igual volven a presentar a Paco en 2027. O Partido Socialista se están aplaudindo os concelleiros do Partido Socialista. Que maravilla, compañeiros, porque que maravilla. Que maravilla. O Partido Socialista nestas negociacións é merecedora de aplauso. Claro que sin duda alguna. Sí. Tamén sae por aí Luis Seara, non sei se poderías saber si está xusto detrás túa. Sí. Luis Seara, non sei se me escoitas, bueno, non sei logo se tamén están jaleando o Bloque Nacionalista Galego, todo é fantástico. Todo é fantástico. Están todos contentísimos. Todo isto é unha locura. Todo fantástico, todo genial. Surrealista. Caras sorrintes. Aí ustedes, en xeral son os concelleiros e concelleiras do Bloque, Ruth Reza, Luis Seara, Erea Blanco, que nos mira de reojo. Non sei que está sonando agora aí. Puxe un pouquiño. Que está pasando aí? Nada, era un tema interno noso, perdona, Diego. Bueno, non sei que ves aí por fora, non sei se saliu o Partido Popular. O Partido Popular ainda ahora mismo está saliendo Manuel Cabezas pola porta. Correcto. Achegámonos un pouco, compañeira. Chega, sí, por favor. E tamén aquí aplaudindo o Partido Popular. Isto é unha fantasía, é maravilloso, é maravilloso. Están todos encantados de haberse conocidos como... Que vamos a hablar con Natalia. Vamos a escuchar. Hola, Natalia, buenos días. Pinganillo, por si os compañeros quieren preguntarte algo. Eu quero preguntarte. Os compañeiros das Juventudes Socialistas acaban de aplaudir a vosa saída do pleno de investidura. Parece que hai algo que aplaudir? Non, simplemente, pois, eu creo que no caso do Partido Socialista, pois, simple e llanamente o que hai que aplaudir é a dignidade, a coherencia e a responsabilidade con esta cidade. A partir de aí, non hai nada máis que pensar en traballar por Ourense, porque nós, en todo momento, usemos Ourense por diante e ímolo seguir facendo. Onte ás 2 da tarde había un acordo máis ou menos fechado entre o Partido Socialista e Gonzalo Pérez Jácome para que o Partido Socialista obtivese a Deputación de Ourense. Sabémoslo por fontes do partido na provincia. Eso é poñer en valor as necesidades de Ourense. Eu só falo dos feitos. E o único acordo que hai, que se ve e que está aí, foi o de fai 4 anos e o de hoxe pola mañá. E os actores, pois, está claro que non son. Nos temos a cabeza moi alta, a conciencia moi tranquila e, desde logo, que sempre mantivemos e mantenemos a nosa lealdade. Non sei, compañeiros, se queredes preguntar algo. Eu a única pregunta que podo ter é cal foron, quero dicir, durante esta mañá frenética, eu non sei cal foron as últimas palabras que tuvestes con... Non está escoitando, Natalia. Se non traslada yo... Bueno. Hola, Natalia, escoitasme? Sí, un pouco lonxe, pero ben. Un pouco lonxe. Quero dicir, nesta mañá frenética, cal foron as últimas palabras que vos tuvestes cos edís de Partido Popular que finalmente non votaron polo vosso candidato, senón polo candidato de Partido Popular, Manuel Cabezas? Pois, non sei, eu creo que cada quen ten que responder do seu, non? Eu son compañeros de corporación, teñen todo o meu respeto, pero, bueno, resérvome o que penso, non? Eu son concelleira do Partido Socialista, estou orgullosa, hoxe, máis que nunca, de ser concelleira do Partido Socialista, e queda moito por diante por traballar, é unha honra ostentar este cargo, e non só pensamos en estar á altura. Os demais, pois, cada pau que aguanta a súa vela. Sí, hola Natalia, son Iván, non sei se me escoitas. Hola Iván, como estás? Nada, só teño unha preguntiña. Tedes conciencia, coñecemento, mellor dito, na agrupación local do PSOE en Ourense de que se negociou por parte do secretario de organización do PSOE con Gonzalo Pérez Jácome con Democracia Ourensana? Mira, eu creo que xa o dixen durante estas semanas, nos a dirección do partido é a responsable
todas estas situacións en todos os concellos de Galicia, de pactos, de garantir a gobernabilidade nos concellos de todas as provincias, e nos a partir de aí, no único que mantemos, vamos a manter, é que estivemos a súa disposición sempre, confiamos plenamente neles, seguimos e seguiremos facendo. Por lo tanto, o resto, pois, de política ficción e de ruses non opinamos. Nos o que facemos é actuar sempre con responsabilidade, con coherencia, e estaremos sempre no lugar que nos toque, pois eso, traballando duro. Grazas por atendernos, Natalia, sempre por dar a cara nestes momentos, que sempre nos dedicas unhas palabras. Un bico moi grande, parabéns polo vosso traballo e nada, aquí seguiremos a vosa disposición. Moitas gracias. Moitas gracias, Natalia. Si podes devolver os auriculares a don Diego para poder falar con él. Pequeno pase de poderes aí auditivos. Compañeiros, bueno, non sei se queredes que fale con alguén máis ou que intente. Sí, tú o que tú mellor vexas, tranquilo, non te estreses que imos ben. Perdón, escoito vos un pouco lonxe, se podedes repetir. Hola, Diego, escoitasme ben? Escoito, pero lonxe, a ver, poume apartar algo lonxe, ese adjetivo lonxe é un moi definitorio. Nada, bueno, estaba no chino, colliches os mellores auriculares que pudeches escoller, ergonómicos, fáciles de poñer. Pois sí, complicada. Bueno, realmente eran os mellores. Logo falamos fora de cámara e contoche a miña vida porque todo é un drama. Todo é un drama in general, ¿no? Vale, Diego, pois si ves alguén aí que teñas interese en preguntarnos, encantados, e se non, pois teño aquí a cabeza e Araujo podemos intentar. Pois sí, pois veña, lánzate, por favor. Hola. Por favor, cabeza, Araujo. Manuel, que tal? Están esperando a que vais do grupo Dinme amablemente. Vale, amablemente te lo dicen, que vayas a freír espárragos, ¿no? Exactamente. Elegancia e glamour. Si non poden responder, teñen que responder todos xuntos. Entendo que farán declaración a medio, supoño. Bueno, Luis Seara marchou, tamén sería unha boa opción falar con él, pero polo que parece que non está por aquí. A ver se hoxe tamén nos atende alguén de Democracia Ourensana por primeira vez na historia de Uque. Sí, andaba por aí o Toñito. O Toñito, a ver se non che escapa. Pois vou intentalo. Pois por favor. Pero non de River. A ver, que anda por aí. Mira, nai do Toñito. Nai do Toñito, creo que non hai autoridade para intervir. Pero estaba. Pasou aí o corte. Pois, non sei, compañero, está un pouco disolvéndose todo isto. Alguén está baixando un novo grupo. Son compañeros de prensa que veñen contentos e felices despois de disfrutar deste gran momento. Disfrutar deste evento, non? Bueno, Diego, pois nada, pois devolvemos entón, a menos que xurda algún tipo de declaración a medios aí fora, avísanos. E conectamos. Non sei, conectamos contigo de seguida. Pero vaya, moitas gracias como sempre por estar connosco, Diego, e vémonos pronto, seguro que nos queda despois deste tremendo pleno, pois quedan unhas semaniñas tamén de campaña cara a Xerais. Moi ben, pois vémonos en breve ou pronto, seguro. Ou pronto, eso seguro. Grazas, Diego. Veña. Moi ben, pois disólvese xa esa sesión de investidura. Grazas pola acollida que tuvo a entrevista a Jesús Vázquez e por a acollida que está tendo todo o que estamos facendo recentemente. É un gusto e traballaremos porque isto siga tendo unha sostenibilidade e se vos podedes aportar, pois daremos a forma de facelo en moi pouquiño tempo. Deixámoslo aquí, compañeiro, vamos cerrar o directo. Moitísimas grazas por seguir este día de investidura. Grazas a Diego Freire de Noticias Dispersas sempre por estar ao noso carón e por querer colaborar e por querer facer piña nestes medios pequenos que estamos nacendo en Ourense, a máis pola calidade do seu traballo. Vémonos moi pronto. Grazas por estar connosco. Ata loguiño.